Boa tarde a todos e a todas. Eu son Laura Filloy, son xornalista de Ciencia e douvos a benvida a esta nova sesión, a cuarta e última, de Ciencia en Feminino, o ciclo de charlas e mesas redondas que organiza Ciencia en colaboración coa Deputación de Pontevedra co gallo do 8M, do Día Internacional da Muller. O noso obxectivo con esta serie de actividades en liña é poñer sobre a mesa a situación da muller científica, abordar cales son os obstáculos aos que aínda se teñen que enfrontar, as desigualdades que aínda persisten na súa profesión e tamén tratar de ver que medidas se poden implementar para corrixir estas eivas. Por este motivo, organizamos catro entrevistas en mesas redondas ao longo dos mércores do mes de marzo. Comezamos cunha entrevista coa inmunóloga África González, continuamos cunha mesa redonda sobre como derrubar os estereotipos con tres investigadoras galegas, con Laura Castro, Gloria González e Beatriz Fernández, e a terceira sesión foi unha entrevista coa matemática Elena Vázquez Abal. Se non puideches ver ningunha destas tres sesións, agora mesmo xa están dispoñibles na nosa canle de YouTube. Este último mércores de marzo continuamos e rematamos este ciclo cunha mesa redonda sobre cales son os obstáculos aos que se enfronta a muller científica ao longo da súa traxectoria, ao longo da súa carreira. E para iso contamos con outras tres investigadoras galegas. Temos connosco, as nosas convidadas son Soledad Torres Guijarro, que é enxeñeira de telecomunicacións e investigadora de Atlantic, o Centro de Investigación das Tecnoloxías das Telecomunicacións da Universidade de Vigo. Temos tamén connosco a Iria Gómez Touriño, que é bióloga molecular, experta en diabetes e investigadora do Centro de Medicina Molecular e Enfermidades Crónicas, o CIMUS, que está asociado á Universidade de Santiago. E tamén temos a Ainara Díaz Geada, que é investigadora tamén da Universidade de Santiago, neste caso na área de enfermaría. Con todas elas imos analizar cal é a situación da muller na ciencia, cales son os obstáculos aos que se tiveron que enfrontar. Pero antes de darlles voz, queremos convidar connosco a coordinadora da Área de Igualdade da Deputación de Pontevedra, Sandra Bastos. Hola. Boa tarde, Sandra, como estás? Moi boa tarde, Laura, encantada de estar de novo con vos. Benvidas a todas. Un pouco de peniña, non? Porque estamos, bueno, pois ante o último podcast desta edición de 2026 do ciclo Ciencia en Feminino, que, como ben decías, Laura, promovemos dende a Deputación de Pontevedra xunto con Ciencia. Esperamos, bueno, pois como estábamos comentando ata de agora, pois que se estenda durante todo o ano, son todas estas actividades. Nós, desde logo, estamos apostando por facelo. Inda que é certo que se é unha cousa que teño clara é que gustaríame, seguro que a vos tamén, non ter que estar presentando este coloquio, porque eso significaría que as mulleres por fin acadamos derrubar todos esos obstáculos que tantas veces nos frean para poder desenvolver unha carreira investigadora. Pero mentres teremos que seguir facendo estes debates, polo que é un placer participar na benvida desta mesa redonda en nome da institución provincial que conta con estas tres grandes mulleres que nomeabas expertas en diferentes ámbitos da ciencia. Como ben decías, non é a primeira actividade deste ano de Ciencia en Feminino, con motivo deste 8 de marzo. Nós temos lanzado a campaña A nosa meta, a igualdade. É un lema que estou segura que cobra moita importancia para as mulleres protagonistas deste ciclo. Mulleres con grandes carreiras que por ser mulleres seguro que tiveron tamén seguro que algún obstáculo, non, para acadalo. Falamos sempre que a falla de referentes pois é un problema nas súas profesións, que fai falla ter esas mulleres nas que verse reflexadas, mulleres que inspiren a mozas e enchan de posibilidades o seu futuro profesional. Moitísimas gracias ás tres por acompañarnos hoxe e por compartir o voso tempo, as vosas experiencias, o voso coñecemento neste ciclo. Ogallá chegue a moitas nenas e mozas, ogallá todo o que hoxe abordedes nesta mesa de debate sexa acollido entre elas e sirva pois para impulsalas, para encamiñalas á carreira científica. Os datos non son demasiado alentadores, porque as mulleres seguimos sendo menos nos graos de ciencias, pero é imprescindible que teñamos un liderado femenino tamén nese ámbito. Por iso pensamos, creemos que é vital promover iniciativas como Ciencia en Feminino. para axudar a romper eses estereotipos e visibilizar as mulleres científicas. Pola nosa parte, imos seguir traballando a favor da igualdade e o benestar das mulleres dende todas as áreas. Esa é a nosa obriga e o que facemos con total convencemento, porque a igualdade non pode ser que limitada, como decíamos, a un día, a un mes, que está xenial ter este foco, porque ao final pois poñémolo enriba da mesa, pero a aposta ten que seguir sendo, non hai outro xeito de facelo os 365 días do ano que, como ben no decimos, temos que levalo aí todos os días. Nada máis que darvos as gracias de novo pola vosa participación. As que estades aí, ao público, a vos, a todos os que nos escoitan por acompañarnos hoxe. Agardo que esta conversa, estou segura que será inspiradora e nos axudará a chegarnos un poquiño máis á nosa meta, que é a igualdade. Moitísimas gracias. Moitísimas grazas, Sandra, tamén por clausurar este ciclo Ciencia en Feminino. Oxalá non fixese falta, pero como si o fai, pois seguir polo menos reivindicando, non, os nosos dereitos. Así que, nada, moitísimas grazas, como sempre, Sandra. A vos, sempre a vos. Grazas. Agora sí, imos darlle paso ás nosas convidadas de hoxe. Temos connosco a Soledad Torres Guijarro. Boa tarde, Soledad, como estás? Boa tarde. Damos paso tamén a Ainara Díaz Geada. Boa tarde, Ainara. Boa tarde, Laura. E tamén a Iria Gómez Touriño. Boa tarde, Iria. Creo que está o micro, espera, que xa cho activo. Aí. Ahora sí. Perfecto. Sí, hola, boa tarde. Boa tarde a todas. Como sabedes, estamos aquí para analizar cal é a situación da muller na ciencia, non? Neste 8M, neste 8 de marzo, neste mes onde concentramos a meirande parte das actividades para reivindicar os dereitos das mulleres, imos tratar de ver que é o que acontece coa muller científica. Vos vindes de áreas moi distintas, non? Vindes de enxeñaría, de bioloxía, de enfermería, e a verdade é que cada área da que vindes ten unhas particularidades e unhas circunstancias diferentes. A cuestión é, se vos repasades, non, un pouco os vosos anos de traxectoria, xa non só como investigadora, senón como decidistes, por exemplo, estudar a carreira que estudastes ou incluso se xa dende nena sentíades esa vocación científica. Cales credes que foron os obstáculos que vos atopastes ou se vos atopastes algún obstáculo? Se queres, Soledad, comezamos contigo e logo xa imos cambiando os turnos. Vale, bueno, yo estudié Ingeniería de Telecomunicación en Madrid y por eso, bueno, yo hablaré en español, perdonar, porque soy nacida y criada en español, en familia hispanohablante, o sea que no he tenido ocasión ni de aprender gallego ni de estudiar el gallego en el colegio. Entonces me siento más, falo galego, pero síntome máis cómoda falando en castelán, se non importa. Como tú te sientas, Soledad, non hai problema. Sí, yo pues según fui ascendiendo por la carrera académica, pues me gustaban las matemáticas, me gustaba la física, pero me gustaban de una forma aplicada, ¿no? Como herramientas para resolver problemas del mundo real. Y entonces eso fue lo que me abocó de forma natural hacia una ingeniería. Mi padre también era ingeniero de caminos en concreto. Y en el momento que decidí por Teleco y no otra, bueno, fue un poco también, bueno, porque igual estaba de moda, ¿no? Y conectaba igual con ciertos aspectos un poco futuristas, ¿no? Que me gustaban de cine, de películas y demás, ¿no? Y en ningún momento de todo ese proceso en realidad fui consciente de que hubiera una presión, una segregación de género. Yo era lo que quería hacer y tampoco me planteé en ningún momento si eso estaba más o menos de acuerdo con lo que se supone que yo debería haber estudiado siendo una chica, ¿no? Yo creo que en aquel momento que vivíamos, nos desarrollamos socialmente, al margen de las redes sociales, este tipo de cosas igual no eran tan omnipresentes y en mi casa nunca jamás nadie me dijo, ¿estás segura de que tú quieres hacer eso? No, no, les parece fantásticamente bien mi opción, ¿no? Y entonces por eso realmente no me di cuenta de dónde me estaba metiendo, entre comillas, hasta que llegué a la escuela de Teleco en la Politécnica de Madrid y me encontré con que, bueno, Los chicos eran la mayoría abrumadora y no solo era una mayoría abrumadora, sino que además circulaban ciertas mensajes o bromas chistosas sobre que las chicas que estábamos allí estábamos para pescar novio y cosas parecidas, ¿no? Sí. No sé si tiene que ver con eso o no, el abandono. Bueno, tampoco tengo datos del abandono. El abandono en primero de carrera era elevadísimo, elevadísimo, pero entre otras cosas porque estaba también todo diseñado para eso. Es decir, si entrábamos igual 400 personas de alumnado nuevo en primero de carrera, en segundo de carrera, aunque habíamos más de 150 en los laboratorios. O sea que necesariamente ahí había un filtro brutal. O sea, había muchísima gente que empezaba primero y luego no abandonaba, ¿no? Entonces, no sé las cifras realmente de abandono, si eran más acusadas entre hombres que entre mujeres, pero vamos, no me extrañaría que muchas chicas salieran huyendo de allí porque el ambiente, francamente, era muy poco hospitalario. Así que, quiero decir, desde el principio, desde ese momento ya me encontré con un mundo francamente muy masculinizado y luego cuando mi vocación investigadora me surgió realmente cuando empecé a tener relación con el profesorado, con los proyectos de investigación que se hacían ya al final de la carrera y vi que aquello me interesaba porque me pareció que me daba la oportunidad de desarrollar proyectos realmente punteros, ¿no? Y estar ahí, digamos, en la cocina de las cosas novedosas, como de las soluciones, de los inventos novedosos, vamos a decir así, ¿no? Y eso pasaba un poco, pues, por hacer tesis, ¿no? Y, bueno, pues eso, empezar la carrera de investigadora y eso es lo que hice. Hice tesis allí mismo y luego yo fui profesora por distintas escuelas de la geografía española hasta que terminé asentándome en Vigo, ¿no? En Galicia. Y ese es un pouco el resumen. Claro, o que describe Soledad é nunca sentiches, non, esas diferenciacións sendo unha nena, pero sí que cando chegas a esa carreira de telecomunicacións ves e describes un ambiente hostil, non? É interesante porque precisamente as enxeñarías e as arquitecturas son as que menos matriculacións teñen, non, de mulleres. Sí. Aínda hoxe. Sí, es un problema desde el que ahora intento aportar soluciones o por lo menos poner a mi escuela en una senda de mejora, ¿no? Porque, a ver, a nadie le resulta cómodo estar en minoría en ninguno de los ambientes en los que se mueve. Por lo general, vamos, habrá excepciones como todo, ¿no?, en esta vida, pero por lo general nos encontramos como personas, sea cual sea nuestra sesgo diferenciador, nos encontramos incómodos cuando estamos en un ambiente que nos pone claramente en minoría, ¿no? Entonces yo creo que siempre es más saludable, son más agradables y más enriquecedores los ambientes diversos. Y una de mis preocupaciones, que hace años que dedico esfuerzos a esta tarea, es a conseguir que la matrícula de las chicas en la escuela, en Teleco Vigo ahora, aumente, ¿no? Porque realmente hay años que ha sido preocupantemente baja. Claro, estamos a falar, como dicía, dun ámbito moi concreto, incluso aquí en Vigo, a túa experiencia, Soledad, son matrículas a veces preocupantemente baixas, como acabas de dicir. No caso de Iria e Ainara, veñen, pola contra, de disciplinas quizáis pois, máis asociadas ou con máis matriculacións femininas, non? Quizáis a de Ainara, que ves da enfermaría, sí que aí hai unha maioría de mulleres. Como foi a túa experiencia? Ben, bueno, en primeiro lugar tamén vos quería agradecer o convite a este faladoiro que me parece tan interesante e quería vos pois amasar a gratitude tamén de que aquí apareza tamén un pouco a perspectiva da enfermería, que efectivamente, ademais, é unha perspectiva con moitas particularidades e a referencia, pois, por exemplo, agora da que comentaba Soledad, pois un contexto bastante diferente ao que ela vén de presentar, no sentido de que efectivamente, enfermería é un contexto pois que aínda hoxe sigue sendo unha profesión pois moi feminizada, non? Indudablemente. Eu no meu caso particular, pois tamén sempre, bueno, lembro que cando un pouco me decidín a desenvolverme, bueno, a comezar a formarme no ámbito da enfermería, pois xa recordo que no bacharelato e demais, pois xa tiña un pouco a prioridade de achegarme a algunha formación de ciencias da saúde e despois, pois claramente, cando comecei un pouco a intentar decidir cal sería o camiño, Pois, sen dúbida, pois, decanteime por enfermería, entendendo ademais que para min era moi relevante pois este enfoque centrado no coidado, non? E entender que a enfermería, pois como ciencia do coidado que é, pois basicamente para min era algo que realmente era relevante pois poder entender, poder quizáis formarme nese sentido e poder aportar en tamén ámbitos que quizáis nun primeiro momento estaban moi vinculados ao aspecto asistencial, tamén na miña experiencia persoal e pola miña familia, pois con tamén persoas vinculadas á asistencial e ao ámbito dos cuidados da saúde, pois quizáis era a parte que máis coñecía, e pouco a pouco, conforme me vou formando no grau, pois vou vendo que existe un pouco ese outro perfil e eses outros camiños posibles, digamos, dentro da disciplina da enfermería, pois que tamén me parece moi relevante descubrir, non? Precisamente, ademais, nunha disciplina na que precisamente esa característica de estar máis feminizada e de, xustamente, pór o foco no coidado, xa de base vai a condicionar un pouco mesmo o propio desenvolvemento da disciplina, mesmo a nosa evolución histórica, a nosa visión social e a perspectiva social que moita xente ten da enfermería. Entón, bueno, para min era efectivamente algo pois xa moi relevante que para min foi moi útil tamén poder descubrir non só desde a asistencial, porque unha vez rematei a carreira, pois efectivamente tamén estiven traballando varios anos de enfermeira en distintos ámbitos, en distintos hospitais, centros de saúde e demais, e despois pois tamén co ámbito de decidir embarcarme nunha tese de doutoramento que realicei en paralelo a estar traballando de enfermeira no asistencial, unha particularidade tamén quizáis da nosa disciplina, na cal en ocasións pois parecería que pode existir certa separación entre a carreira académica e a carreira máis clínica, por así decilo. Entón, bueno, isto tamén veremos que é certo condicionante tamén para o noso desenvolvemento neste ámbito, para tamén pensarmos sobre eses referentes que poden existir durante o camiño e demais, non? Entón, claro, efectivamente, é un contexto que creo que xusto se sitúa tamén noutras coordenadas e que tamén penso que é oportuno que comentemos e que tamén vexamos como a veces esa falta de referentes mesmo nas profesións que están tamén moi feminizadas tamén bueno, pois podémonos preguntar donde están eses referentes, como aparecen e como tamén está moi atravesado pois por esa perspectiva, esa visión social da disciplina, non? Claro, aquí temos un pouco o contrapunto, non, entre a Soledad e a Ainara. Falamos de ciencia, pero eu creo que é importante sempre matizar os diferentes eidos, non, de estudo. Iria, quizáis ti te atopas un pouco no medio, non, de ambas as disciplinas, ti es bióloga, bióloga molecular en concreto. Como foi a túa experiencia? É certo que en bioloxía quizáis está tamén bastante igualado, non chegamos a probablemente á situación de enfermaría, nin tampouco a das enxeñarías e arquitecturas. Sí, efectivamente. Bueno, lo primero, gracias por la invitación también. Es un placer aquí estar hoy con vosotras. Es justo lo que estaba pensando ahora, digo, cómo empezar diciendo que estoy en el punto medio. Yo, por ejemplo, preguntando un poco por qué decidiste hacer biología, yo lo decidí el día que me fui a matricular. Es decir, a mí me gustaba, mi problema es que a mí me gustaban muchas cosas. Me gustaba el análisis sintáctico, me gustaba la geografía, me gustaban las matemáticas, la física, bueno, la química, la biología, me gustaba saber por qué y desentrañar, ¿no? El análisis sintáctico aquel de la subordinada, ¿no? Me gustaba desentrañar cosas. Yo no sé de qué estudiar. Realmente mi madre era profesora de geografía e historia, mi padre de biología, biólogo de bota, que llamamos los biólogos, los de animales y plantas, y yo no sabía qué quería estudiar realmente, pero sí tenía claro que hiciera algo que me gustara. Y tenía buena nota, quiero decir, podía, dentro de lo posible, escoger, ¿no? Y entonces sí que mi padre me dijo, bueno, pues mira el programa, una visión muy científica, mira los programas de cada una de las carreras, te haces una comparativa y escoges. Y eso es lo que hice. Fui mirando, pues, sobre todo biología, química, ingeniería química, y vi que lo que más se enlazaba conmigo era el conocer la vida, ¿no? El saber por qué, cómo funciona, que desentrañar el análisis sintáctico de las moléculas, ¿no? Y de las células y cómo funcionan. Y entonces empecé un poco biología por eso. Sí que había alguien, pues, que me decía, oh, pero con tu nota, ¿por qué no haces aquella era medicina, la que más tenía, ¿no? ¿Por qué no haces medicina, no haces, no sé qué? Yo, pues que a mí me gusta, como me gusta es lo pequeñito. Y realmente no hubo, sí que éramos pues como la mitad, chicos y chicas, también éramos 400 al principio, luego va habiendo una criba natural y acabamos menos. Y sí que normalmente siempre había cierta equidad en el número. Sí que igual a lo mejor pues en biología, no sé, ambiental creo que era, había más chicos, no recuerdo muy bien, pero era muy parecido. Y luego a la hora de hacer la carrera investigadora, pues un poco pues lo mismo. También dices, bueno, pues ¿qué quiero hacer ahora? Porque en biología lo bonito que tiene y lo difícil al mismo tiempo es que puedes hacer casi cualquier cosa, pero al mismo tiempo, ¿qué cosa? ¿No? Y me acuerdo una madre de un niño que quería hacer biología hace unos años y me dijo, pero es que claro, le dicen que solo vale para ser profesor. Y yo, ¿qué va? Sí, eso es una de las cosas, pero biología Vamos, yo hice prácticas en Domus y hacían falta biólogos. Tengo amigas trabajando en hacendado y hacen I+D en productos lácteos, en pesqueras, en mil cosas. Ya me gustaba desentrañar. Entonces, bueno, fue un poco a raíz de hacer pues unas prácticas en departamento, otras en otras, que un profesor me propuso hacer la tesis en diabetes infantil, que es la diabetes que ocurre en niños y en menor, bueno, gente joven hasta los 40, que ahora somos jóvenes hasta una edad más larga, por supuesto. Y un poco pues me fui metiendo por ahí, vi que me gustaba y fui tirando para adelante. Siempre fui encontrando hombres o mujeres, pero bueno, sí que va variando la estadística quizás según te haces más mayor, digamos. Pero digamos que yo nunca quise, siempre cuando doy una charla divulgativa, digo, yo nunca quise ser Marie Curie, no tenía claro que quería ser investigadora, ni nada de esto. Es algo que fui encontrando porque fui haciendo lo que me gustaba y porque me fueron permitiendo hacer lo que me gustaba. Unha das reivindicacións que se comenta moito en Ciencia en Feminino, non? En anteriores edicións tamén, é precisamente algo que acabas de deslizar, Iria, non quería ser Marie Curie, non? É dicir, a veces quizáis temos unha imaxe pouco realista da ciencia, non? Quizáis nas etapas máis temperás da nosa educación, vémola quizáis como algo máis difícil, quizáis tamén entramos aí con temas do autoconcepto das mulleres fronte aos homes, non? Ou das nenas fronte aos nenos. Se vos parece, imos a poñer datos a esta realidade. Se recurrimos ao informe de Científicas en Cifras, o último, non, que publica o Ministerio de Ciencia, todo o que estades contando é tal cal a realidade mesma, a realidade dos propios datos. Se recurrimos ao que nos conta Soledad, as mulleres só representaran van o 28,1% das matriculacións en enxeñarías e arquitecturas no curso 23-24. En relación aos 10 anos anteriores, prácticamente non aumentara esa cifra, aumentara moi levemente, non? Estábamos nun 25 e algo, un 25,6 e pasamos a un 28,1. É curioso porque realmente nos últimos anos se está a facer un esforzo bastante potente, incluso vos como investigadoras estades a movervos moito, a dar moitísimas charlas, a facer un montón de actividades divulgativas, non? De intervención na propia educación. No caso da túa área, Iria, tal cal o que comentabas, é dicir, en ciencias estamos nun 51,1% de matriculacións femininas, hai 10 anos nun 51,3%, mantense. E precisamente, Ainara, no teu, estábamos nun 72,5% e aumentou, porque en comparación con hai 10 anos estábamos nun 69,4%, non? É dicir, que tal cal a realidade que describides é o que amosan os datos. Algo que tamén deslizou Soledad que me gustaría comentar é ata que punto inflúen as redes sociais. Hoxe en día, con ferramentas, non, como pois, o TikTok, o Instagram, os vídeos de consumo moi rápido, que realmente favorecen, non? E fomentan moitas veces os estereotipos. Como credes que as redes sociais, internet en xeral, todo este uso masivo, non, da rede, está influenciando á hora de escoller as diferentes vocacións e como isto pode ir na contra precisamente das vocacións STEM coas nenas? Iria, se queres, comezamos xa contigo. Yo ahora según hablabas, bueno, no soy muy consumidora de, no tengo TikTok todavía, pero todo llegará. Pero una cosa que, según lo decías, el primer ejemplo que me venía a la mente, creo que a veces ese es el que más te llama la atención, ¿no? Hay una niña muy cercana a mí que tiene 8 años y, claro, pasamos por delante de una librería, yo creo. Y entonces hay un dibujo de una niña con una gafa, las típicas gafas redondas muy grandes, otro niño, unas gafas redondas muy grandes y pone: las niñas listas leen libros, los niños listos leen libros. Me decían: ¿y por qué tienen que llevar gafas? Y digo, bueno, también es verdad, ¿no? Aunque no esté hilado justo con este estereotipo, hay muchos estereotipos de, es que si llevas gafas, o sea, no, el listo lleva gafas, el otro no. Y yo creo que es como para simplificar, ¿no? Necesitamos contenidos muy rápidos, que vayan veloces, y por eso iba un poco de que no quiero ser Marie Curie, ojalá, oye, descubramos algo genial que ayude un montón al avance de la humanidad, que es un poco lo que buscan los premios Nobel. El premio Nobel, en teoría, se da a algo que permite el avance de la humanidad. Pero ese concepto de yo es que siempre, que puede haber casos, pero yo siempre quise ser, no sé qué, la niña con la bata pipeteando, con sus gafas, ¿verdad? Con su, todo ahí dices tú, no es tan difícil, es solo si te gusta, pues pruebas y lo vas viendo, ¿no? Dejar que sea de manera natural el talento, lo que a uno le guste, lo que te vaya llevando. Yo creo que una lectura rápida de todo no nos proporciona ese poso para comprender. Ese me leo los programas de los grados para ver cuál cojo, ¿no? Yo, por ejemplo, de primeras diría ingeniería química, porque suena chulo, porque me gustaba, porque tal. Pero fui a ver el programa y había mucha física y a mí no me interesaba tanto la parte física de los eventos, sino la parte más biológica, ¿no? Y dije, ah, mira, pues menos mal que me lo leí porque no encajaba tanto. Y yo creo que esa lectura pausada de las cosas puede no estar ayudando. Igual tenemos que pensar todos cómo hacerlo de manera más rápida o igual tenemos que bajar. Lo que no sé es cómo podemos hacer. Pero ese comentario pequeño de yo también puedo ser muy lista y no llevo gafas, ¿no? O hay que llevar gafas para ser listo. Pues es un ejemplo que no es justo, no aplica justo a esto del STEM y las niñas, pero es también uno de estos estereotipos que se autoperpetúan, yo creo. Sí, como que se reproducen incluso con imaxes, bueno, podemos entrar xa no mundo dos xoguetes que aí temos para probablemente unha tese de doutoramento, non? Soledad, ti que ves precisamente da área na que menos matriculacións femininas hai, como crees que inflúen todos estes estereotipos? Ben as ilustracións, os libros, os xoguetes, ou tamén meténdonos xa neste eido caótico, podría dicir que son as redes sociais? Bueno, el tema de cuáles son los factores que determinan la elección de estudios no es nuevo. Es un tema que está estudiado bastante a fondo en el ámbito planetario, el occidental, el europeo, el español, el gallego, como quieras mirarlo, ¿no? Porque es un tema que preocupa porque resulta que hay determinadas profesiones donde hace ya décadas que nos están amenazando con que es imposible el progreso si no hay más gente que se dedique a ellas o si no mejoramos las competencias de ciertas competencias dentro de la sociedad. Y claro, cuando pones la lupa y ves que es que en esos ámbitos, en esos estudios, en esas profesiones faltan mujeres a las puertas y a puñados, pues claro, pues todo el mundo se pone a estudiar. ¿Por qué no vienen las chicas a estudiar según cosas? Porque claro, hablamos de las STEM o de las CTEM en gallego en general como áreas deficitarias, ¿no?, de talento femenino, pero en realidad dentro de las mismas STEM hay bastante diferencia, ¿no? Por ejemplo, hay ingenierías donde sí que hay bastantes chicas. La ingeniería biomédica, por ejemplo, hay muchas mujeres. En ingeniería química también. Y sin embargo hay otras que es que, bueno, están como, pues igual del orden del 10% por debajo, ¿vale? Estoy hablando, pues igual de ingeniería mecánica, de informática, por ejemplo, ¿vale? Entonces, no sé, ¿en qué momento las mujeres sentimos que aquello era territorio hostil? Como retomando lo que decía al principio, hay muchos factores, están estudiados, ¿no? Hay factores que afectan a la decisión sobre los estudios, que proceden del círculo más próximo, de la familia, de los pares, muy importante. Es decir, cuando todas tus amigas van a estudiar enfermería, por caso de nada, y tú dices, no, pues yo voy a estudiar ingeniería y te miran como si fueras un bicho raro, pues eso igual te hace dudar, ¿no? El profesorado, muy importante, el profesorado. Cuando vas a la orientadora del instituto y dices, yo quiero estudiar teleco, y dices, tú, pues sí, que a ver, que, ¿sabes? ¿No estarías mejor estudiando medicina? En fin, Aí, vale, logo está también, pues eso, los libros de texto, ¿no? A falta de esos estereotipos tan sesgados, ¿no? Acerca de quién hace qué, ¿no? O quién se dedica a qué, que aparecen en un libro de texto. Luego están los medios, y luego están las políticas públicas, luego está el orden mundial, es decir, desde todos los ámbitos, desde los más globales hasta los más próximos, hay una confluencia de empujarnos a conformar con un modelo, ¿vale? Que alguien, que lo damos por bueno, es parte de nuestra cultura. Y el hecho de que estos estereotipos son de origen cultural está absolutamente demostrado, porque hay países que son culturalmente diferentes a los nuestros, en los cuales, por ejemplo, pues los estudios de matemáticas son abrumadoramente femeninos, ¿no? Hay muchísimo, por ejemplo, en algunos países árabes. ¿Por qué? Pues quizás porque en esos países se percibe que una titulación de ese estilo pues garantiza una situación profesional cómoda y desahogada, ¿no? Y unos buenos ingresos, y eso se valora por encima de ninguna otra cosa en ese contexto cultural. Entonces, volviendo a la pregunta de partida, ¿son los estereotipos que circulan por las redes sociales? Sí, pero no solo, ¿vale? Realmente es todo un conjunto de factores que nos empujan en una determinada dirección, ¿no? Esa es un pouco mi opinión. Ainara, cal é un pouco a túa perspectiva do asunto? Volvendo un pouco tamén ás particularidades do teu propio campo de estudo, non? Moi asociado aos coidados e, polo tanto, a un rol tradicional da muller, obviamente. Ben, pois eu agora estaba escoitando as compañeiras e efectivamente, se algo está claro é que nunca se debe a un único factor o que nos explica todas estas circunstancias e no marco da influencia das redes sociais ou de outros medios nos que estamos permanentemente asistindo á perpetuación de estereotipos de absolutamente toda índole en canto á enfermaría, creo que se me poño a enumerar o estereotipado da nosa profesión en calquera ámbito, pois creo que podemos botar aquí a tarde, entón tampouco me parece procedente, polo tanto, vou tratar de ir un pouco ao fío do que fomos comentando e aquí entran varias cuestións que tamén ten moito que ver precisamente coa propia visión social da enfermería como ciencia que decía antes mesmamente, non? E aquí xa saíu en dúas ocasións, tanto Iria como Soledad xa mencionaron o de por que non hiciste medicina, pois se lle lo dixeron a elas, imaginade a calquera persoa que fai enfermería, as veces que nos repiten este tipo de coletillas que ao final están atravesadas pois por eso, por estereotipos e tamén, sobre todo, eu penso tamén pois por unha falta de coñecemento de todo iso que antes mencionaba, non? De toda a amplitude do que unha disciplina verdadeiramente ten que ofrecer, non? Despois tamén falábamos agora de como as redes sociais poden facer que se vexan como máis masculinas, máis femininas as nosas disciplinas, a ciencia en distintos ámbitos e demais. Eu aí tamén penso que neste sentido a veces quizáis nos obcecamos coa lóxica de pensar por que temos tantas rapazas ou por que temos tantos rapaces ou por que quizáis a idea é efectivamente nutrir da máxima diversidade todas as nosas disciplinas é o que realmente máis as enriquece, porque no noso caso a idea sería que moitas veces tamén se estableceu moito debate interno de, por exemplo, tecnificar máis certas partes da nosa disciplina para así quizáis facer pois un ámbito enfermeiro como máis atractivo desde a visión máis técnica e que isto quizáis puidera chegar máis a ese rol máis masculino, imagínate, non? Debates deste estilo creo que nos confunden en ocasións. Isto xa tamén é un pouco a miña perspectiva persoal. É dicir, penso que o interesante aquí é precisamente que calquera persoa sinta interese por desenvolverse naquilo que verdadeiramente pois, lle causa interese e quere formarse nese sentido, e no noso caso, sobre todo, pasa por entender que o coidado está facendo parte de todas as nosas vidas todo o tempo. O coidar é unha das nosas grandes reivindicacións diarias, digamos, porque na realidade é o que sostén as nosas vidas. Entón, a tecnoloxía e a evolución neste ámbito está moi presente e nos acompaña tamén, pero é que a unha sen a outra. Tampouco vai a ter moito sentido, non? Entón, claro, eu creo que aquí, no noso caso moi particular tamén, cabe moito subliñar esta idea e sobre todo que socialmente traslademos un pouco a relevancia que ten este enfoque de que realmente o coidado debe estar no centro e que a nosa é unha disciplina pois que efectivamente é como a ciencia do coidar, non? E poñelo en valor e subliñar un pouco todo isto e trasladalo á sociedade, creo que é un traballo moi relevante para quizás deixar de velo eso como algo puramente vinculado a certos roles tradicionales que en realidade non deberan tampouco senón poñerse en valor para entender como realmente responder mellor ás necesidades das persoas, non? E intentar quizáis a veces darlle a volta a todo ese estereotipado que temos en medios de comunicación, en películas, en cine, nas redes sociais, e comezar a dar voz a outras realidades. Nas redes sociais, por sorte, agora, eu sí que comezo a ver en ocasións, aínda que eu tampouco son moi usuaria de redes sociais, sí que comezo a ver eso, voces diversas desde distintos ámbitos que, bueno, que mostran un pouco esta heteroxeneidade do noso ámbito de coñecemento. E eu creo que eso nos axuda un pouco a deixar tamén de caer en vacíos de o que se é mellor ou peor o que tú fas ou o que eu deixo de facer, non? E en entrar en certos valeiros do debate, senón en intentar favorecer que haxa este maior acceso ao coñecemento, que todas poidamos un pouco decidilo sin estar tan atravesadas por eses prexuizos e eses estereotipos de base, non? Concordamos entón en que é un fenómeno multifactorial. Ti dis, Ainara, de intentar darlle un pouco a volta, non? Esquecernos dos roles tradicionais, fomentar un pouco os desexos e as necesidades de cada neno ou de cada nena, pero o certo é que temos detrás unha maquinaria cultural que ti mesma tamén mencionas potentísima. Temos en redes moitas ambivalencias, agora pois están a rexurdir movementos como por exemplo as tradwives, non? Que fomentan esa volta ao rol tradicional que, queiramos ou non, tamén inflúen no que consumen as nenas. En xeral tamén non vamos a entrar na orde mundial, Soledad, porque entón sí que non saímos hoxe de aquí. É dicir, que realmente parece que se está poñendo un pouco o mundo en contra. A pregunta é, que non sei se realmente ten resposta, supoño que sí, que a dificultade está na implementación, que medidas urxe tomar para darlle esa volta á tortilla que comentaba Ainara, non? É dicir, que tipo de intervencións temos que facer, pois non só de políticas públicas, senón tamén nas escolas, tamén nas familias, tamén nos iguais, non? Porque realmente estamos rodeados e rodeadas dos estereotipos. Que podemos facer para reverter estas cifras nun sentido e no outro, tanto no sentido das enxeñarías e das arquitecturas, como que comentaba Ainara, non? Deixar de ver a enfermaría, pois quizáis a veces como a irmá pequena da medicina, non? Que trasladaba ela. Ainara, se queres continuamos contigo e logo seguimos rotando. Moi ben, pois precisamente deixar de por un lado, podemos quizáis empezar por deixar de perpetuar debates que para min xa están valeiros e aclarar ben que efectivamente pois cada área de coñecemento e cada ciencia pois ten o seu campo de traballo e o interesante é darnos apoio e mellorar en común, non? E non estar como nesa permanente roda de, non sei, de competitividade, que ademais tamén a competitividade tamén fala moito dos roles de xénero que realmente queremos construir precisamente para realmente pois favorecer un diálogo que nos vaia un pouco reforzando e que non esteamos como permanentemente, non, eu a veces sinto que estamos como permanentemente repetindo lóxicas sen modificalas, non? Pásanos tamén cando pensamos na carreira universitaria, que eu antes tamén o tiña pensado e o apuntaba aquí, que tamén nos sucede que sempre identificamos certas barreiras e despois, queiramos ou non, moitas veces somos partícipes tamén da mesma roda de produción, de teño que chegar aquí e chego como poida e chego cargándome de traballo, sen medidas de conciliación reais, sen cambios reais, e que ao final, claro, está todo interconectado. Entón, eu creo que pasiño a pasiño en todos estos ámbitos que fomos mencionando, pois temos que intentar tamén transformar a nosa propia forma de facer, non? E tendo claro que ademais hai cuestións estruturais que efectivamente debemos identificar e que desde aí tamén deben empezar a, no? Permearnos medidas, digamos, de cambio en este ámbito que nos dean soporte para poder tamén nós, no ámbito desde o macro ao micro, como tamén antes comentábades, non? Pois poder tamén ir dando pasiños hacia esas mudanzas, non? Eu no noso ámbito, xa digo, penso que é moi importante. E hoxe, por exemplo, falaba con unhas compañeiras sobre o faladoiro que vamos ter aquí e tamén me decían, claro, en ocasións tamén nós sentimos que temos como xa maiores de todo isto, temos como esta carga extra de que temos que estar sempre esforzándonos en facer todo máis visible, cada pequena cousa que facemos tamén, esforzarnos en explicala, en xustificala, como facer ese esforzo extra que tamén volve a recaer sobre nós e que me decían, no, tamén estamos como un pouco saturadas de ter que estar como sempre e unha e outra vez explicando, que eu creo que efectivamente tamén temos que ter constancia de que, a ver, unha parte é eso, a nosa responsabilidade, pero que tamén son elementos que nos están pesando, digamos, desde o máis alto ata o medio e ata o noso nivel e sempre hai que intentar xenerar ese cambio, digamos, non? Entón, bueno, eu creo que, xa che digo, non creo que haxa unha fórmula máxica, creo que efectivamente, así como hai múltiples factores que afectan a estas situacións, deben ser tamén multifactoriais as medidas que que lles intenten dar resposta, non? E nada, pola miña banda eu creo que iso, sobre todo subliñar a idea de quizáis non enredarnos en esas loitas que ademais é iso, precisamente perpetúan uns roles de xénero que sería interesante repensar e intentar favorecer roles de xénero, ademais tamén femeninos neste punto de favorecer ese diálogo, de favorecer os feedbacks realmente produtivos e non as loitas de egos nin nada así, non? Bueno, eu penso que nese sentido tamén hai que romper unha lanza a favor de que é interesante, non? Xenerar eses espazos de diálogo dun xeito que realmente, pois, que saquemos algo en limpo e que avancemos todas na mesma dirección para adiante, non? Iria, como podemos avanzar cara adiante? Como nos deixa ahora esa reflexión Ainara? Que cambios se poden propiciar para darlle a volta á tortilla? Yo creo que, a ver, llevamos años, ¿no? Pues un poco intentando mostrar a los niños y a las niñas en los coles, pues que uno puede ser lo que quiera, entre comillas, ¿no? Aunque parece que todavía no estamos llegando, como las estadísticas y las frecuencias dicen. Y yo creo que por un lado está lo que a uno le gusta, ¿no? Y me parece que cuando uno es pequeño, ¿no? Tiene la ilusión de que puede ser lo que quiera, lo que le guste, y da igual, ¿no? Y sin embargo, luego parece que es que esto no tiene salidas. Yo siempre me acuerdo, pues mi hermano es más pequeño que yo y había un compañero que decía, yo de mayor quiero ser funcionario. Y dices tú, hombre, pues con 14 años o 15, ¿no? ¿Por qué? Porque tenemos luego ya empiezan a venir estas influencias de, pues, un trabajo fijo, normal, un trabajo cómodo, que me guste, pero que pueda tener tiempo libre, normal, ¿no? Y quizás yo creo que lo que hay que hacer es continuar mostrando todas las opciones que hay. Yo, por ejemplo, ahora cuando hablaba Soledad, yo no recuerdo mi bachillerato COU, soy de las últimas que hacíamos esto de COU, de saber mucho de ingeniería de telecomunicaciones, de que me sonara, de que fuera una opción telecomunicaciones de caminos, llámale X, ¿no? Entonces, yo creo que igual se puede aclarar más, ¿no?, a los estudiantes qué opciones hay. Y luego también cuando ponemos ejemplos de modelos a seguir, ¿no? Ejemplos. ¿Qué científicas conoces? Como comentábamos, tenemos ahí Marie Curie, ejemplos que son muy importantes, que han significado mucho. Pero igual hay que poner ejemplos actuales, reales, de gente viva, de mujeres que estén haciendo cosas ahora. Y no hablo de nosotras, quiero decir que sí, por supuesto, pero no de nosotras, sino de que realmente dices, bueno, ¿y quién ha ganado el premio Nobel este año? Estos dos hombres y esta mujer, vale, pues ¿qué han hecho? ¿Qué han contribuido? ¿Qué ha pasado? Ejemplos, porque lo veía, pues, en el cole hoy, ¿no? O es que hoy hablamos de, pues, esta investigadora que investiga algo del cáncer del estómago y también es astronauta. Bueno, pues, ¿no? Ese es el resumen de una niña de 8 años. Pero, quiero decir, ejemplos, pues, actuales para que puedan, ¿no?, sentir que es algo real, no una señora de hace muchos años que también, ¿no? Y un poco así también apuntando, por ejemplo, no sé si lo habéis visto, la Sociedad Española de Bioquímica y Biología Molecular saca un concurso que salen hoy los resultados de dibujos de niños, ¿no? Oye, dibuja una científica y pone nombre. Y hay una estadística muy bonita que hicieron, porque aprovechan para hacer un estudio estadístico y tal, y ponían que cuando son pequeñitos, segundo, tercero de primaria, Pues las niñas dibujan científicas o científicos y los niños también, les da un poco igual el sexo, da igual, niños, niñas, nada. Pero a medida que ya ven que son los de la ESO los que dibujan, las niñas ya dibujan menos niñas y los niños siguen haciendo un poco lo que les da. Entonces, uno normalmente dibuja lo que se le ocurre, ¿no? Un niño dibuja para expresarse. Entonces, yo creo que si con 14 años ya no dibujas una científica, sino un científico, no se te ocurre un nombre, igual es por ahí donde se está perdiendo esa conexión. Entonces, quizás en esas edades medianas, ¿no? En que ni son muy grandes ni son muy pequeños, en los que se pierde un poco. Un poco lo que estábamos comentando, ¿no? Siempre se dice los ingenieros, las enfermeras, ¿verdad? Y no, y eso que la concordancia de género se supone que hay que decir los para todo, ¿no? Pues entonces, ¿qué decimos? O las ingenieras, los enfermeros, o el personal de enfermería, o los biólogos, Es complicado, ¿no? Entonces, yo creo que hay muchas cosas a implementar, pero yo implementaría ofrecer para que sepan todo lo que hay, para qué sirve hacer una integral. Pues yo me quedé con que servía para algunas cosas importantes en matemáticas, pero poco, ¿no? Aunque me encantaban. Pues igual si ampliáramos para decir, fíjate, ejemplos reales. Supongo que se hará en los institutos hoy en día, porque hace tiempo que no fui a un instituto, pero yo creo que tendría que ir un poco por ahí, seguramente, y que así la gente haga lo que le guste dentro de una posibilidad, no como una cosa finalista. Si hago yo ingeniería de caminos, ¿de qué? ¿Para qué es esto? Y que biología no es solo para hacer profes, ¿no? Pues es un pouco esos estereotipos de siempre. Claro, levar un pouco á vida real, non? O que son as carreiras, non? Converter, digamos, un nome, como pode ser o título de bioloxía ou enxeñería de telecomunicacións ou o que sexa, en realmente a aplicabilidade, non? Desa carreira. Soledad, cal é un pouco a túa visión de todo isto que estamos comentando? Sí, lo que decía Iria, yo creo que es bastante evidente, ¿no? Que en algún punto del crecimiento de los niños y de las niñas pasan de verse capaces de cualquier cosa y de no distinguir si es hombre o mujer quien cose una raja o apaga un fuego, a tener un concepto muy claro, ¿no? Una conciencia muy clara de cuáles son las profesiones más adecuadas para unos y para otras, ¿no? Hay estudios que plantean ese momento tan temprano como a los 6 años. Por eso las maniobras, vamos a decir, de captación de alumnado para las STEM empiezan en el colegio, en los colegios, en quinto, sexto de primaria. Hay varios programas de acercamiento de mujeres científicas, tecnólogas, matemáticas, ingenieras, a los coles que están justo juntos en esa franja de edad, ¿no? Porque ya se demuestra que con 6 años, por ejemplo, pues ya esa presión cultural ha hecho efecto, ya ha mordido, ha hecho presa ahí en esos cerebros, ¿no? Entonces hay que empezar muy temprano. Luego también está claro que ahora la elección de estudios es muchísimo más compleja que cuando yo, por ejemplo, decidí. Yo tenía claro que quería hacer una ingeniería y cuántas ingenierías había disponibles, pues todavía tampoco había tantas. Ahora mismo, los grados han proliferado de una forma, hay que hacerse un máster para poder escoger una carrera hoy en día, ¿no? Yo en aquel momento me iba a la biblioteca de mi instituto y tenía ahí un librito por cada carrera. Y era una estantería. Y yo podía ir, digo, a ver esta carrera de qué va, a ver esta carrera de qué va. Y era mucho más sencillo escoger, porque había muchas menos carreras. Y estaba como mucho más asociada, ¿no? Tú estudias esto y trabajas de esto, estudias lo otro y trabajas de lo otro. Hoy en día, en realidad, estudias una cosa y no sabes lo que vas a tener, en qué vas a terminar trabajando, ¿no? Que también es una cosa muy positiva desde mi modo de ver, ¿no? Que te sigues formando a lo largo de tu vida profesional y te vas reorientando y vas culebreando de un campo a otro según te apetece, ¿no? Y más en temas de ciencia, en realidad hay muchas posibilidades de evolución, ¿no? El problema no es tanto eso, yo creo, sino el concepto ese de la infancia bastante temprana en que se autodescartan según para qué cosas. Y consideran que para hacer, no sé, para poder tener un desempeño normal de matemáticas, por ejemplo, pues hay que ser un chico. Ahí hay un experimento que se hizo hace ya años muy divertido y muy revelador, que es coger un mismo examen exactamente y poner dos encabezados diferentes uno que pone examen de matemáticas y otro que pone examen de dibujo. Son problemas de geometría. Y simplemente cambiando el título, los resultados que obtienen las chicas es mucho mejor si pones examen de dibujo que si pones examen de geometría. O sea, es una cuestión de autoconcepto muchas veces, es decir, que no se creen capaces de tener una competencia normal según para qué cosas. Y pongo las matemáticas como ejemplo porque es como muy, muy típico, ¿no? De que hay que ser un genio para entender las matemáticas. Es una idea que se repite machaconamente generación tras generación. Yo lo he tenido que oír de mi hija cuando tenía, no sé, 6 años o así, estaba en el cole, y venía con un mal resultado en matemáticas, que no era un cate siquiera, pero no era un resultado muy brillante. Me decía: "Es que mamá, es que las niñas no se nos dan bien las matemáticas". Y digo: "Me lo estás diciendo a mí, que yo doy clases de matemáticas en primero de carrera". Y digo: "Vamos a ver". Es decir, el estereotipo es tan poderoso que es una venda ante los ojos frente a la realidad más inmediata, que es tu madre, ¿no? Que se dedica a eso. Es complicado, sobre todo es complicado cuando es tan machacón. Porque tú pones en Google, en buscador de imágenes de Google, matemáticas, y te sale toda una colección de caras de mujer horrorizada, ¿no? Ah, y todo un montón de integrales y de derivadas por detrás, ¿no? Y sumatorios y cosas raras. En fin, las redes sociales en esto son muy perjudiciales, no solo las redes, también antes de existir las redes sociales existían las series de televisión y había una a la que le tenía mucha manía, que era Big Bang Theory, porque planteaba unos estereotipos sobre la ingeniería y sobre la física, las matemáticas, que eran realmente lamentables, con unos sesgos de género espantosos, ¿no? Yo creo que si toda la sociedad se pusiera a remar en contra de esa avalancha de informaciones con sesgos de género al respecto de los estudios, las carreras y las profesiones, nos iría mucho mejor. É que a maquinaria... Los creadores de contenidos también. É que a maquinaria cultural, Soledad, é moi potente. Sí, es tremendo. Moi potente. Claro, tamén hai que pensar quen lidera esas maquinarias culturais, non? Volvemos ao mesmo, sí. Se detrás, se digamos, non? Os grandes postos sempre son os dos homes, pois van a perpetuar tamén a visión dun home, non? Non da muller. Y luego está el otro tema, claro, del que no estamos hablando tanto, pero que también es importantísimo, ¿no? Ya no solo la segregación horizontal entre profesiones o estudios y tal, sino luego la segregación vertical, ¿eh? Es tremendo, porque incluso ahí Ainara seguro que nos puede contar, incluso en profesiones muy feminizadas como enfermería, luego te vas al, no sé, al colegio de enfermería y igual lo está dirigiendo un hombre, ¿no? Y, ¿verdad? O coges así los típicos paneles, ¿no?, de personas que toman decisiones en relación con la profesión y tienes más hombres que mujeres, ¿no? Porque al final los techos de cristal existen y eso, ahí la estadística también es absolutamente tozuda, existen y son muy, muy difíciles de revertir, ¿no? Hay que hacer políticas activas y de obligado cumplimiento para conseguir que cambien, ¿no? Pero se puede, ¿eh? Yo siempre pongo un ejemplo de casos de éxito y es el número de rectoras que hay actualmente en España y cómo está creciendo. Y a raíz de que ha empezado a crecer, pues a raíz de que los equipos rectorales tienen que ser obligatoriamente paritarios. Entonces, en el momento en que tienes tantas mujeres como hombres haciendo a los vicerrectorados, es mucho más posible que llegue una mujer a un rectorado. Entonces, es cuestión de seguir obligando por ley a paridad en los órganos de decisión para conseguir que revertir los sesgos verticales, claramente. Sí, é que o do reitorado aparte é rechamante, non? As universidades galegas sempre estiveron dirixidas por homes. Agora veñen os tempos de cambio, non? De feito, estase vendo moito nas universidades que ou xa tiveron as eleccións ou están a piques de telas, non? Que por fin a maioría das candidaturas son mulleres, non? Vouvos lanzar unha reflexión final xa para rematar, non, con esta mesa redonda. En base a todo o que falamos, non, ao longo desta hora, falamos das maquinarias culturais, da orde mundial, falamos dos estudos STEM, bueno, realmente falamos de moitas cousas, non? De que medidas se poden implementar, etcétera. Con este escenario actual, tendo en conta o que falábamos dese informe, non, de Científicas en Cifras, que comparaba as matriculacións de hai 10 anos coas matriculacións actuais, como credes que será ese estudo dentro de 10 anos, non? Con todo isto que comentamos, como credes que será a realidade dentro de 10 anos? Comezamos, Iria, por ti mesmo. Bueno, yo creo que esta es como creo, como quiero, ¿no? O a lo mejor, entonces, como querría, sí que es verdad que al menos en mi campo, bueno, la biomedicina, la biología molecular, pues sí que es verdad que ves pues más o menos hombres y mujeres, igual según vas avanzando todavía hay un porcentaje así más difuso, pero bueno, con paciencia y perseverancia y medidas de, pues eso, conciliación y todo esto que quizás no hemos tocado porque ese es otro caballo que queda ahí, pero no da tiempo al tema, ¿no? Pero yo creo que se va avanzando, entonces yo creo que es posible que se aumente un poco, pues, los porcentajes pensando en matriculaciones y demás, ¿no? Porque sí que uno lo ve, ¿no? Si no está cerca de la educación primaria o secundaria, pues ves que hay cosas que no había cuando nosotras éramos pequeñas, al menos cuando estaba yo, ¿no? Ahí, pues, otro tipo de que si robótica, que si experimentar, si perderle el miedo a los números y demás. Que llegaremos a algo satisfactorio en 10 años que digamos, bien, pues no creo que lleguemos tan bien, ¿no? Y también que no creo que tengamos que ir al 50% en todo, quiero decir, pues, hay gustos, hay intereses, hay lo que sea, y bueno, no hay que llegar a que todas las carreras sean el 50%, pero sí que estos casos tan obvios en los que no estamos llegando, ¿por qué es, no? Pues yo querría y espero que al menos esos porcentajes se acerquen. Si no llegan al 50%, al menos que estén ahí en un 40, 60, si quieres, ¿no? Y que este ambiente hostil, más desagradable que comentaba, que refería a Soledad, ¿no? Que un poco que vivía, que sea algo que vaya desapareciendo, que las redes y demás mecanismos culturales no fomenten, ¿no? Era lo más complicado. Ainara, continuamos contigo. Como ves todo este panorama dentro de 10 anos? Xa sei que estamos a facer un exercicio de todo absolutamente futurible, non temos unha bola de cristal, pero como o ves? Pois estamos efectivamente a facer un exercicio de moita imaginación e nun contexto bastante complicado para ter unha imaginación a tan largo prazo e que sexa optimista, pero como a min gústame ser, por suposto, moi optimista, como non, eu espero que no noso ámbito, sobre todo, pois iso, que sigamos avanzando, que sigamos rompendo estereotipos, que sigamos dando a coñecer, particularmente, bueno, máis alá do que xa comentaron as compañeras, que tampouco quero repetir, pero por exemplo, no que respecta máis á nosa disciplina a enfermería, pois avanzando tamén moito na dirección de coñecer outros roles da enfermería máis alá do puramente clínico asistencial e tamén de como enriquecer ese ámbito clínico asistencial coa nosa propia mirada, pero tamén eso, facendo ver que a enfermería tamén é investigación, tamén é docencia, tamén é xestión, e aí tamén traigo un pouco a colación a reflexión que antes nos trasladaba Soledad, porque que ademais nos precisamente recentemente estivemos desenvolvendo algunha investigación neste sentido coas compañeras da facultade e nos vamos encontrando efectivamente, bueno, é dicir, a realidade salta á vista e os datos o que fan é tal cual como dice Laura coas cifras de matrículas e demais, pois respaldan un pouco as hipóteses que manexábamos. E efectivamente, nos encontramos que sigue habendo moito por cambiar e que para cambiar isto, pois como tamén antes decía e como tamén decía agora Soledad, no sentido de que é fundamental que contemos con un apoio para que se poidan dar eses pasos, no? É dicir, que realmente se camiñe na dirección en que efectivamente empece a haber unha representación en outros ámbitos das ciencias da saúde nas que habitualmente non existe esta representación, pois de enfermeiras, non? Eu vou ser optimista, creo que se pode lograr, creo que se pode lograr actuando non só, como antes dicía, desde o noso día a día, desde a nosa maneira de construir este camiño, senón tamén iso, sempre con un apoio, facendo que a rede tamén entre nós sexa máis ampla, que nos nutramos tamén deste tipo de faladoiros. Creo que é moi pertinente e moi útil porque tamén nos fai coñecernos e recoñecernos entre nós, saber que estamos facendo pois desde ámbitos de coñecemento moi diferentes e que temos tamén unha parte moi común de loita conxunta, claro que sí, aínda que en ocasións pois efectivamente estamos como a veces máis desconectadas unhas de outras e así, estamos vendo que hai moito en común e tamén nos vai axudar precisamente a poñernos, a acompañar, a poñernos máis en valor e a acompañarnos mellor tamén, que creo que no noso ámbito, un ámbito no que a veces eso, tamén, non sei, as prioridades en ocasións poden aparecer noutro lugar, pois creo que é moi interesante ver isto, ver que hai momentos de cambio, como que mencionabades antes, de que nos órganos de goberno das universidades por fin tamén isto sexa un cambio real e realmente se incorporen tamén novas miradas, pois vai a ser moi interesante porque ao final é iso, non? O que estamos falando, que canto máis diversa, canto máis reina a diversidade, digamos, en todo o que vamos facendo en este camiño, pois mellor vai a ser, non? Claramente, e que menos sesgos e máis representación diversa, pois será moi interesante para que todo camiñe mellor e para poder vencer todos eses estereotipos, todas esas barreiras, todos eses porcentaxes que nos siguen pesando e que, bueno, pois que oxalá a 10 anos vista podamos revertir, claro que sí. Soledad, rematamos contigo. Ti tamén compartes o optimismo de Ainara ou tes unha opinión máis pesimista? <clears throat> Yo espero pouco cambio. Me temo que va a haber pouco cambio nos próximos 10 años y me gustaría equivocarme, incluso es más. Yo creo que hay una palanca ahí que es que todavía no se está utilizando adecuadamente y que sería fundamental, que tenemos auténtica necesidad imperiosa de que se utilice, que es la educación. O sea, yo, pa mi gusto, la educación primaria y la secundaria necesitan una vuelta de arriba abajo. Necesitan invertir recursos, necesitan un profesorado más motivado, más cuidado, mejor formado, según en qué cosas, ¿vale? Porque me da la sensación que es la única palanca desde la que puede llegar un cambio significativo en ese plazo que nos das. Pero mientras en este país no nos convenzamos de que hay que cambiar las cosas desde abajo y hay que dar otros referentes a nuestras niñas y a nuestros niños y hay que enseñarles otras herramientas en las aulas, más <laughs> acorde con los tiempos, va a seguir habiendo una brecha insalvable entre la infancia y la ciencia. Eso lo tienen que, esa brecha hay que cerrar en los colegios ya. Y eso necesita repensar las enseñanzas en etapas escolares y dotarlas de otros medios y de otras metodologías y de otros contenidos. Esa es mi opinión. Esa fenda entre ciencia e infancia que dis, Soledad, como vedes, dá para moito que falar, para moito que reflexionar. Unha hora, ao fin de contas, quédase bastante curta. Quedaron no tinteiro moitísimos temas, non? Dicía Iria, todo o tema da conciliación familiar, da maternidade, pero tamén do cuidado de persoas dependentes, non? Eu lía antes unha reflexión mentres me documentaba, pasas de coidar os fillos e as fillas e pasas a coidar os pais e as nais, non? É dicir, isto sempre acaba revertendo sobre todo nas mulleres. Non puidemos afondar de todo no teito de cristal que tamén dá para falar. Centrámonos nas vocacións STEM, foi así como foi xurdindo a conversación. Quedan no tinteiro moitas reflexións. Eu opino un pouco que di Ainara, non? Que ao final os faladoiros a posta en común, ver a realidade en diferentes prismas, pois tamén é unha forma de contribuír ao cambio, non? Clausuramos con esta mesa redonda o ciclo de Ciencia en Feminino, de Ciencia en colaboración coa Deputación de Pontevedra, que deixamos aí o noso gran de area para que dentro de 10 anos a ver se o escenario se semella máis ao de Ainara e menos ao de Soledad. Eu tamén son un pouco pesimista, hei de recoñecelo, pero polo menos tratemos de esforzarnos por motivar o cambio. Moitísimas grazas, o único que me queda dicir, Soledad Torres Guijarro, Iria Gómez Touriño, Ainara Díaz Geada, por contribuir a esta reflexión. Gracias a ti, Nora. Gracias a vosotras. Un placer.